Esta imaxe é xa habitual nesta curva da zona de Cabanelas, no concello de Ribadumia. O muro desta casa volve desfacerse unha e outra vez por mor dos accidentes. Neste punto son frecuentes as saídas de vía por culpa desta curva pronunciada, o pavimento esvaradío e os excesos de velocidade. Os donos desta vivenda din estar afeitos aos sustos. Bueno, xa estamos acostumbrados a que pase todos os invernos desde fai 20 anos que vivimos aquí. Entonces xa é algo común que pasa todos os anos. Bueno, aquí dentro da casa estamos protegidos polo muro, pero hai unha acera xusto que pode haber peatóns pasando xusto no momento. Hasta ahora hubo sorte de que nunca pasou, pero pode pasar. Os veciños da zona aínda teñen o susto no corpo do último sinistro. Aconteceu hai tan só uns días. Neste caso, o vehículo foi chocar contra un dos farois do alumeado público. Tuvemos un Seat Ibiza contra a farola, a xente achácalle ao mal firme da carretera, nos moito a velocidade, porque o último que hubo foi, según declarou el ao tráfico, non viña despacio, viña en quinta baixando, e xa me dirás ti que velocidade ten que vir ese vehículo en quinta, porque abaixo realmente. Os efectivos de Protección Civil están máis que afeitos a ter que achegarse ata aquí por culpa dos accidentes. Explican que o máis habitual é que se produzan en días de chuvia e falan de polo menos unha trintena de sinistros neste mesmo punto. Unha curva que nós non salimos dela. No tempo que ten a agrupación debe haber por sobre 30 accidentes aquí. Hai meses como non hai nada e outros que hai 3 ou 4, isto non é normal. A zona está delimitada a 40 km/h, tanto dende Protección Civil como os veciños da zona creen que se deberían tomar medidas canto antes para evitar novos sustos. Algúnha medida, non sei que tipo de medida pode chegar a facer a Diputación, por esta carretera de Diputación, non sabemos que tipo de medida pode ser mellore. Non sabemos se un badén, se algún tipo de antideslizante. Hai xente que fala dunha rotonda, eu aquí vexo inviable unha rotonda, desde logo. Aquí isto non é unha rotonda. E a cabeciña da xente tamén en baixar a velocidade, sobre todo. Algún tipo de solución ou de aviso que prevea que pase para que non haya estos accidentes, non? Porque ao fin e ao cabo é algo que nos perxudica a todos. Nós non sabemos que solución pode haber, pero, bueno, os organismos competentes. Temos noticias de que o Concello presentou uns escritos pedindo solucións á Diputación, pero non sabemos nada máis. E apuntan que de momento ningún sinistro rematou en traxedia e tocan madeira para que así siga sendo. Con todo, lembran que levan tempo denunciando a situación e que vale máis previr agora que logo ter que lamentar.